A ponte romana sobre o río Vivei, situada na provincia de Ourense, Galicia, é unha xoia arquitectónica da antiga Roma. Construída no século I después de Cristo, forma parte da Vía Nova, ou Vía 18, vía romana construída para conectar as cidades de Astúrica Augusta, Astorga e Brácara Augusta, Braga, facilitando o comercio e a mobilidade militar na provincia romana de Galaecia. Con tres arcos de pedra ben conservados, a ponte destaca pola súa sólida estrutura e elegancia clásica. Ainda en uso, é unha testemunha do enxeño romano e un fito na Ruta da Prata, rodeada dun entorno natural de gran beleza, con impresionantes vistas do río Vivei e do seu val. Moi preto da ponte, atopamos os cóbados de Larouco. Os romanos, coñecidos pola súa capacidade para adaptar os seus camiños aos terreos máis inhóspitos, deseñaron este tramo cheo de curvas pronunciadas para permitir o tránsito de tropas, comerciantes e viaxeiros polas fortes ladeiras da Serra do Larouco. As fortes pendentes e o difícil relevo obrigaron a construir estes cóbados ou curvas que permitían superar de xeito máis seguro e estable o desnivel do terreo. Ainda son visibles nas paredes de rocha as marcas de 2000 anos dos aparellos romanos que labraron estes cóbados.